Este traballo xurdiu desa preocupación colectiva que temos moitos polo galego e polo galego do Morrazo. En realidade, este traballo limítase exclusivamente a aqueles termos que previamente non foron publicados en ningún outro diccionario. Por lo tanto, non podemos falar exactamente de un diccionario de términos do Morrazo, sino de unha contribución ao léxico do Morrazo. Logramos ter unha reunión previa para buscar informantes, que todos aqueles que consideraran que podían aportar algo a este léxico que fixesen ese traballo de campo. Topamos con moitísima xente que gratis et amore pois colaboraron nesa recollida. Léxico, expresións, ditos, refráns usuais en cangas que se estaban perdendo. A idea era aquelas que son distintivas, que son distintas a outras zonas e que ao mesmo tempo cada vez xoen menos. Unha marea de palabras é un traballo de investigación lexicográfica dividido fundamentalmente en tres partes. Por unha parte o léxico, por outra parte a fraseoloxía e por outra parte o que son os refráns. Xuntamos a un grupo de expertos como Ramón Rocamonde, profesor deste instituto, como Xosé Martínez, que é profesor de latín tamén no instituto, Salvador Castro, profesor de lingua, Lucía Durán, profesora de galego, e Xosé Manuel González Barreiro, profesor de infantil e escritor. E o que me gusta deste grupo é que é un grupo que non morre. Non só está pensando nunha ampliación dunha marea de palabras para as que xa hai recollidas máis dun centenar de novas entradas, senón que ademais está agora mesmo traballando nun proxecto de investigación sobre traducións do galego a todas as linguas do mundo. E que, de alguna maneira, continúa tamén algo que hai 50 anos xa iniciou Bernardino Graña co galego do Morrazo. O traballo posterior foi tamén bastante lento e, como diría eu, laborioso, na medida en que nos levou varias tardes de varios meses e incluso, diría eu, de algún que outro ano, pulindo todo ese tipo de traballo. Nos intentamos ser o máis riguroso posible, evitando un diccionario que fose unha definición de sinónimos, evitando un diccionario que non dese os entornos aos que se refire unha palabra, porque ás veces as palabras parecen definidas no diccionario sin darnos conta de que só se poden utilizar en determinados contextos, pois na linguaxe mariñeira, na casa, cando se fala cun neno. Entón, todas estas serie de pautas tivémolas en conta na noso traballo. Pero a outra dirección que quería apuntar é sobre todo importante é que os veciños e veciñas dos tres concellos que serviron de base para este traballo estaban tamén moi interesados de cando isto saía. É dicir, eles mesmos querían velo publicado e preguntaban, oye, cando sae isto, cando non sae, para cando tedes pensado incluso facer unha segunda edición, porque estamos na procura de novos termos.